día, o acordo de agrupamentos di que nunha aula mixta a ratio máxima permitida son 12 alumnos. Nesta escola somos 18, un deles con NEAE e 6 deles teñen 3 anos. As mestras de infantil damos todas as materias, só temos especialista de inglés. Xa é hora de que se cumpla a codocencia nas aulas mixtas, que nós tamén temos dereito a pedirnos imprevistos, a poñernos enfermas e a faltar cando sexa pertinente. Porque o profesorado galego merece recuperar as 21 horas lectivas das que xa podemos disfrutar entre os anos 2007 e 2011 e non conformarse cos 23 horas lectivas dun mal acordo que supuso aos centros a incapacidade de manter os proxectos xa iniciados e a atención á diversidade. Son a orientadora do cole e estou a 1000. Este é o meu despacho. Hoxe estamos no edificio de infantil, entón temos que improvisar un lugar para atender familias, alumnado e asesorar profesorado. Este daqui é o meu caixonciño. Aquí teño todo, hoxe vou sacar esta proba porque teño que avaliar algún neno e se podo, pois seguirei con algún máis e observación en 2 aulas. As orientadoras temos moitísima burocracia, facemos informes continuamente sobre o mismo. Estaría ben que tiveran en conta as ratios a orientadores que recomendan 250. Aquí temos 300 alumnos.